Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. E aquela falta de convencemento foi a que me serviu de coartada para a miña pequena rebelión. Se Froilán me dixera o que ocorría en realidade, se el tratase de animarme a facer semellante barbaridade, se el puxese algo da súa parte para involucrarme nos plans da resistencia, se el fixese calquera cousa con ánimo de abondo, igual me deixaba levar. Pero a súa falta de entusiasmo doume azos para, por fin, coller as rendas da miña vida. Bueno, se eles creen que son capaz de facelo, igual o haberá que facer, dixen finxindo desinterese. Froilán erguiu a cella case sorprendido, desconfiando quizais. Non era a miña intención facer o que me dicían. Se eles crían que podía viaxar no tempo cara atrás, sen o meu sofá, sen axuda, sen o suposto entrenamento que me ían proporcionar, sen directrices, sen nada, igual era que o podía facer. Poderían ter ou non ter interese en que me matasen os do goberno. Ou mesmo querer matarme eles, pero facerme viaxar cara atrás no tempo sen saber o resultado non era indicio de que me quixesen mal. Non ganaban nada ca miña perda no alén. Así que se querían que o fixese seguramente era porque o podía facer. Moi ben, como o queres facer? Preguntouse en emoción. Agora dis, alarmeime. Canto antes, cando ti queiras. Pero se pode ser agora que non sexa máis tarde, exixiu. Vaia, pois, para non pasar nada si que hai apuro, dixen con sorna. Erguiu a cella e miroume, diría que casi esbozou un sorriso. Está ben, dame uns minutos, pedín. Fun para o cuarto de baño, pechei a porta e mirándome no espello pensei en volver cara atrás no tempo. Concentreime en que niso era o que quería, pero non uns meses, senón uns anos. Quería saber como comezara todo, quería saber quen era cada quen, que papel xogaba cada un dentro do quebracabezas. Quería sabelo todo. E despois, unha vez sabido, mandalos a todos a paseo e deixar que o mundo volvese a ser o que quería ser. A verdade é que non tiña idea de canto comezara todo. Supoñía que uns anos antes de eu nacer. De calquera xeito, se non acertaba co ano a primeira, non había problema. Se podía ir 30 anos atrás, podía ir tamén 35 ou 40 incluso. Ou quen sabe o que realmente podía facer. Mireime de novo no espello. Sorría. Esa era eu. Saín e fun onda Froilán dicirlle que xa estaba preparada. Nunca o fixera con público que non fose no sofá. En caso de que a cousa fose mal, o ridículo era compartido. Pero era raro facelo con el mirando. Non, eu non vou estar mirando. Eu vou contigo, soltou. Tratei de disimular o disgusto que me supoñía un polizón no meu plan. Tratexando, intentando explicarlle que igual non tiña forza de abondo para os dous, que non sabía o que ia pasar e que non quería ter o cargo de conciencia de facelo desaparecer. Mas todos os meus argumentos, excusas, advertencias, ameazas non valeron de nada. Mirábame fixamente e dáballe voltas á cabeza. Non podemos deixar que vaya soa, dixo, non sei se para reconfortar ou para ameazar. Bueno, non sei como sairá, deixei caer con intención de que desistise. Seguro que sairá ben, respondiu no mesmo ton. Penseino, non tiña nada que facer, pero tampouco me estorbaba. Vale, imos á rúa, dixen enérxicamente. Non, imos facelo aquí, respondiu el sen moverse. Non hai sitio para coller carreira, argumentei. Vai ser mellor que non gastes enerxías correndo e te concentres no tempo, vas ter moito desgaste, dixo. Nunca o fixen así, dubidei. Sempre hai unha primeira vez, volviu dicir sin inmutarse. Imos para a habitación. Deitámonos na cama e colliume da man. Non, se me tocas non, díxenlle. Xamais pensei dicir tal. Acabouse.